Saudos, que tal como están o vindeiro xoves día 17 iniciarase o derrubo da ponte que une San Marcos e San Lázaro, paso dos peregrinos que fan o camiño francés. A actuación enmárcase nas obras de ampliación da P9 que estarán rematadas, segundo os cálculos de Audasa, a finais de ano. Este derrubo obrigará a desviar tanto o tráfico de coches como o paso dos camiñantes e, por incrible que pareza, non será necesario facer grandes cortes na autoestrada. As obras da P9 siguen adiante co horizonte de estar rematadas a finais de ano. Este xoves arranca unha das fases máis delicadas dos traballos co derrubo da ponte que une San Marcos con San Lázaro, ponte pola que pasa o camiño francés. É por iso que será necesario facer desvíos importantes tanto para o tráfico rodado como para os peregrinos. Os camiñantes terán que baixar polo campo da Estrela mentres que os coches deberán acceder pola autovía de Lugo. Os que saian hacia Lavacolla, xa, non? Máis alá de San Marcos, bueno, pois deberían de utilizar a autovía con total normalidade. Cal é o problema? Pois aquel que fai a conexión San Marcos, San Lázaro, que é o que ten que utilizar isto. Quen utiliza? Bueno, pois eu entendo que deberían ser os veciños que van a ese ámbito máis o autobús urbano. Por eso se propón dúas alternativas. E recomendamos desde aquí que a todos aqueles desplazamentos que vayan máis alá de San Marcos, que evidentemente utilicen xa a autovía para evitar que o que vai pola Rúa das Estrelas e polo vial Rúa San Martiño, que é a que está diante do Hotel dos Abetos, bueno, pois que quede máis restringido, máis para o tráfico dos autobuses urbanos e o autobús do aeroporto. Aos usuarios, pola pregunta que me facías, non? Da autopista, en principio non teñen ninguna afección. Estes desvíos continuarán ata o remate dos traballos, isto é, ata o 31 de decembro. Segundo informou Audasa, o Concello non será necesario facer cortes de tráfico na propia P9 e, de facelo, serán puntuais e en horario nocturno. Jorge Duarte explicaba os cortes que vai provocar o derrubo da ponte de San Marcos nunha rolda de prensa na que deu conta da asignación orzamentaria que recibirá Santiago para as áreas de rehabilitación integral de Vite, Vistalegre, Pontepedriña e Casco Histórico. Finalmente, os ARIs contarán con 1,4 millóns de euros, lonxe dos 2,7 millóns que pedía o Concello. O Concello de Santiago xa fixera os cálculos hai semanas das partidas que ia necesitar para as áreas de rehabilitación integral da cidade de cara á prórroga do programa que sacan adiante o Goberno do Estado, a Xunta e os concellos. Segundo eses cálculos do Goberno local, facían falta 2,7 millóns de euros para instalar 11 ascensores nos barrios de Vistalegre, Vite e Pontepedriña e para arranxar preto de 40 vivendas no casco histórico. Finalmente, a partida superará os 1,4 millóns de euros, o que obrigará a reducir as aspiracións do Executivo Municipal. Así, poñerán 3 ascensores noutros tantos bloques de vivendas de cada barrio e poderán rehabilitarse 25 vivendas da zona vella. O total que recibirían os titulares destas vivendas sería de 1.441.000 euros. Moito menor que a que nos solicitábamos, liseiramente superior a que tivéramos o ano pasado de 900.000 euros. O noso obxectivo é seguir reivindicando por parte do Ministerio e por parte da Xunta maior dotación de fondos para a rehabilitación de vivendas. Por certo, que o Concello sacará adiante en setembro unha axuda complementaria para aqueles veciños que non poidan asumir a súa parte do custe dos ascensores. Segundo destacou o concelleiro de Espazos Cidadán, será a primeira vez que o Concello poña en marcha unha medida deste tipo. Pois precisamente hoxe achegámonos a un dos barrios incluídos nos ARI, os de Vistalegre. É que, ademais dos traballos de mellora dos edificios, o barrio vende soportar 3 anos de obras que están a piques de rematar. Non entanto, os veciños non esquecen os meses de retraso e os perxuizos que provocaron os traballos nestes largos meses. Foron case 3 anos de obras as que viviron os veciños de Vistalegre. Tras varios paróns e retrasos pola necesidade de modificar proxectos e realizar novas adxudicacións, por fin parecen chegar ao seu final. É que o Goberno local asegura que o 31 de agosto estarán finalizados os traballos vinculados ao pavimento e adoquinado das rúas, pondo así punto e final á remodelación do barrio. Os veciños, por unha banda, están satisfeitos cos resultados. Explicaronnos que agradecen especialmente que se ampliasen as aceras. En cambio, están moi insatisfeitos ca longa espera e, sobre todo, cas molestias ocasionadas aos comercios da zona. Esta obra lleva ahí con un carácter indefinido, ahí están puestas las casetas delante, ahí están puestas vallas, lo podéis ir a fotografiar. Ahora le han abierto un lateral, pero eso ha estado pues, como una trinchera. No vende nada, también lo podéis observar quién entra y quién sale del árbol.
Tampouco se amosan conformes os veciños cas barandas instaladas, que din xa están moi perxudicadas a pesar de ser novas. Queixanse así mesmo dos pequenos xardíns instalados diante de moitos garaxes e que explican dificultan o paso dos vehículos. Este luns seguimos a voltas cos comedores escolares despois de saber que só se presentaron 2 empresas ao novo concurso, entre as que se atopa Ser Unión. Afirma que presta agora o servizo. Hoxe Paco Reyes debullou os pregos nos que o voceiro socialista atopa moitas vaguas para a calidade do servizo. Para o PSOE, a xestión dos comedores escolares deixa moito que desexar. Lembraba hoxe Paco Reyes que estamos ante a terceira convocatoria para xestionar o servizo, un terceiro concurso o que só se presentaron 2 empresas, a actual adxudicataria Ser Unión e Envest. O voceiro socialista pregúntase por que non se presentou ningunha empresa de Santiago. Novamente, imos ter un inicio de curso que non imos ter o contrato firmado. Claro, isto non acabamos de chegar. É dicir, é o terceiro que xestiona, non? Claro, o problema para nós non é simplemente que hai 4 anos se presentaron 7 ou 8 empresas para competir e para concorrer a un concurso como este, en esta ocasión se presentan 2. A miña pregunta e a miña preocupación é por que non se presenta ninguna empresa de Santiago? Penso que iso é importante. O voceiro do PSOE dubida das palabras de María Rozas, que aseguraba o venres que son os mellores pregos de Galicia. E máis, Paco Reyes quixo revisar ditos pregos botando en falta cánones de calidade como a incorporación de produtos con denominacións de orixe galega ou ecolóxicos. Todo isto no mesmo día no que o BNG denunciaba deficiencias nas novas piscinas do Monte do Gozo e os seus arredores. Os nacionalistas pídenlle á Xunta que mellore o parque infantil que hai na zona e tamén que arranxe algúns problemas de accesibilidade e sinaléctica desta zona de Lecer. O BNG aplaude que a Xunta actúe de xeito integral no Monte do Gozo tras permanecer 20 anos no esquecemento. Non en tanto os nacionalistas creen que aínda quedan cousas por mellorar. Segundo explicou Rubén Cela, o acceso ás novas piscinas non está preparado para persoas con mobilidade reducida e bota en falta que a sinalización estea en galego e mesmo en inglés. O voceiro do Bloque tamén denunciou o mal estado do parque infantil que está ao carón das piscinas. Un parque infantil que está ao carón mesmo desa nova área de recreo. Onte mesmo, que estaba ateigada de veciños, de veciñas, de visitantes. Había despois moitos nenos nesta área e, como podedes comprender, a parte de que incumple toda a normativa existente hoxe en materia de parques, fixadevos que ni siquiera de higiene, as papeleiras están todas rotas, o lixo tirado, mirade, podedes ver aquí alguna das estampas. Pois isto onte pola tarde, sin ir máis longe, estaba cheo de cativos. O BNG fará unha petición á Xunta por escrito para que arranxe estas deficiencias que asegura terán un custe reducido para o goberno galego. Seguimos a falar do Camiño porque só o sábado a oficina do Peregrino repartiu máis de 2.700 compostelas e como non podía ser de outro xeito, a Ruta Xacobea deixanos historias a mar de curiosas. 2.700 compostelas foron as que se selaron este sábado na oficina de acollido Peregrino e que este mes de agosto está dende logo a lograr cifras récord. Non hai máis que observar as colas kilométricas que se están a formar cada día na Quintana. A pesar do cansanzo, da calor e do tempo que teñen que agardar para poder entrar na catedral, todos eles están encantados de vivir experiencia e contan entusiasmados as aventuras vividas polo camiño. Hemos venido un grupo de primos, hermanos, vecinos y toda la gente. Cuando nos ve y eso, pues hemos tenido que explicarles cómo estamos. Somos 5 primos, cada primo ha traído un vecino, macarrones todos los días, y arroz con tomate, siempre sobra para todos. Si queréis comer, veniros con nosotros. Con mesmo entusiasmo lembran estas peregrinas un xogo moi particular que puxeron en marcha durante o camiño. Se nos ocurrió ir dejando pistas por el camino para que recogiese pues cualquier persona que lo encontrase, y decíamos que éramos chicas de Toledo, decíamos dónde nos íbamos a alojar ese día, el pueblo en el que íbamos a estar, y los retábamos a que nos buscasen para conocernos, hacernos una foto, y nos lo han devuelto siempre e incluso nos han buscado con carteles tipo aeropuerto. E por suposto hai quen resalta da súa aventura a experiencia de coñecer lugares e xente nova. El camino pasa por Vigo, por nuestra ciudad, que bueno, y estamos hartos de conocerla, para que el camino te lleva por sitios que si no haces el camino, que no los ves ni los descubres en tu vida, sitios que están al lado de tu casa y que igual nunca pasarías por ahí.
Un buen recuerdo del camino es cuando he visto un hombre sin techo y, en un bar. Y pasamos un rato juntos y me dice que en el camino él se siente muy bien porque la gente le considera como otros como peregrinos. Y para mí es una buena lección. Cada peregrino ten unha historia única e irrepetible, pero iso sí, todos coinciden en animar a facer a ruta xacobea e probar unha forma diferente de viaxar e ver mundo. Vemos agora se o tempo vai nos respectar nesta ponte. Todos os detalles da predicción de seguido da man de Meteo Galicia. O martes o día comezará con moitas nubes e mesmo algunha chuvia feble polo litoral norte e xa pola tarde as nubes irán disminuindo. As temperaturas estarán en descenso máis acusado nas provincias de Lugo e Ourense. Os ventos serán frouxos do noroeste en xeral. O mércores agárdanse ceos máis anubrados na costa e con máis claros no interior. Con todo, haberá posibilidade de algunha precipitación feble e illada e ocasional no extremo norte. As temperaturas sufrirán un lixeiro descenso e os ventos soprarán frouxos de compoñente oeste. O xoves o ceo estará cuberto canto máis ao oeste e con algunha chuvia feble no litoral atlántico, abríndose máis claros pola tarde, especialmente na provincia de Ourense. Xa pola noite teremos a entrada dunha fronte que deixará o ceo cuberto con chuvias, principalmente nas provincias de Coruña e Pontevedra. O martes en Compostela despertaremos con ceos anubrados e pola tarde alternarán nubes e claros. As temperaturas máximas baixarán ata os 27 graus e as mínimas manteránse nos 16. O mércores os ceos amencerán anubrados e cara a tarde aparecerán algúns claros. As temperaturas máximas baixarán ata os 26 graus e as mínimas ata os 14. O xoves amenceremos con chubascos que desaparecerán co avance do día, deixando ceos anubrados. As temperaturas máximas baixarán ata os 21 graus e as mínimas subirán ata os 16. O vento será moderado do sudoeste. Con tantos festivos nesta semana, de seguro que lles tentan algunhas das actividades que lles suxerimos cada día na nosa axenda cultural. E se non están en Santiago, tamén temos algunhas propostas que ofrecerlles na nosa axenda de lecer.
Isto foi todo pola nosa parte. O xoves volvemos con toda a información da man da nosa compañeira Silvia Castiñeiras, que quen lles fala marcha de vacacións uns días. Que pasen unha feliz xornada e ata volta.